O Centro Sociocultural do Maño acollerá un curso de ximnasia de mantemento para maiores. Será a primeira actividade que se desenvolva neste centro e a intención de Abás, entidade organizadora, é estendela ao resto das parroquias do municipio. Presentamos esta primeira actividade, ximnasia de mantemento dirixida ás persoas maiores, como actividade piloto de proba para encaixar dentro do programa de dinamización das persoas maiores que promove Abás, a Asociación Barbancesa de Axuda e Solidariedade. Si, como dixo o concelleiro José Andrés Lojo, se ten acollida e éxito, espallarase para o vindeiro curso ao resto de parroquias da Pobra. Creemos que é importante que as persoas maiores, aquelas persoas que traballaron durante anos e anos nun estado social e do benestar, que teñan actividades que dinamicen a súa vida de ocio, e que as persoas maiores participen tamén na vida social. Está previsto que as clases comecen no mes de marzo. Serán os martes e xoves de 4:30 a 5:30 da tarde. A actividade é de balde, aínda que os interesados deben inscribirse previamente, poñéndose en contacto ben co Concello ou coa Asociación Abás.